A Consellería de Sanidade cifra en 94 o número de persoas ás que xa lle realizaron as probas PCR para determinar se estaban ou non contaxiadas e que deron resultado negativo. Aínda así e por precaución continúan en cuarentena. De todas as persoas que foron analizadas por este rebrote, tan só resta por coñecer o resultado dun test. O número de positivos mantense en 9, 6 en Ribeira, 2 en Portodosón e unha na Pobra do Caramiñal. Os mesmos que na fin de semana. Todos continúan illados nos seus domicilios para evitar novos contaxios. Aínda así, Sanidade non dá por controlado este rebrote e continúa ca busca de novas persoas que puideran ter algún tipo de contacto cos infectados. Esta mañá o conselleiro de Sanidade, Jesús Vázquez Almuíña, e o xerente do Servizo Galego de Saúde, Antonio Fernández Campa, presentaban tamén a actualización do Plan de Detección, Control e Vixilancia ante posibles brotes de coronavirus, logo da reunión celebrada no día de onte pola Comisión de Xestión da Crise Sanitaria. O plan ten como obxectivos definir o marco de actuación para a toma de decisións, así como establecer as medidas en materia de vixilancia, prevención e control dos casos que vayan xurdindo. Son unha serie de aspectos que dentro del apartado de control da situación, fundamentalmente para tratar de definir la situación en cada unha de las zonas. Por un lado, con una delimitación xeográfica, por tanto, viendo, por un lado, macrozonas que para nós son as áreas sanitarias, pero tamén analizando determinadas microzonas que poden ser os distritos sanitarios, mesmo as comarcas, ou mesmo, en algún caso, os concellos, pues tratar de ver dentro de todas estas zonas, para cada unha delas, tal y como está definido, pues distintas situaciones. Fundamental, ¿qué es lo que nos interesa en estos momentos medir? La capacidade asistencial que temos. Por tanto, cal é a nosa capacidade, a ocupación que temos con casos COVID, por exemplo, en unidades de críticos, cal é a ocupación que tenemos en unidades de hospitalización, cal é a situación das urxencias, que tamén é importante saber se están a atender casos de COVID en as urxencias dos centros, tamén como está sendo el tema desde a derivación das urxencias a hospitalización.